Moi ben, boas tardes a todas e a todos, grazas por vir. Lamentablemente, hoxe o que nos trae aquí non é unha cousa boa, ni unha cousa positiva. É, unha vez máis, un novo capítulo de ameaza sobre o noso monte, sobre o noso territorio. O lamentable é que cada vez que gañamos unha batalla parece que nos dan un respiro e temos que volver a comezar. Lembro perfectamente de ter que defender eu mesma unha moción no ano 2013 para defendernos, en este caso era Pedras Negras, sobre os montes de Domaio, pero basicamente a ameaza é a mesma continuamente. De maneira que, en esta ocasión, aparte de pelexar contra este novo proxecto que nos están poñendo en riba da mesa, parece ademais que cada vez os proxectos son máis agresivos e máis ambiciosos sobre a mordida que queren facer no noso monte. Hai que centrarse en que retiren xa dunha vez por todas esta poligonal sobre os nosos montes. Eu non me vou estender no tema técnico, porque temos aquí os representantes da plataforma con moita información moi concreta e, ademais, en este caso, eu creo que unha imaxe vale máis que 1000 palabras, pero é delirante que se considere razonable nun territorio tan pequeno como o noso, que somos unha península, dar cabida a 15 macromuíños de 200 metros de alto. E, bueno, en fin, eu polo momento non vos digo nada máis porque eles teñen todos os datos concretos e as imaxes tamén. Falas ti, sí, nada fala Moncho Millán e el nos comenta. Este primeiro vídeo que está... Bueno, esta charla, unhas semellantes a reproducimos no anterior mandato, agora vai máis concreta e un pouquiño máis ampliada. As circunstancias cambiaron, non? Poñemos sempre este vídeo de entrada porque as imágenes son impactantes. Este é un vídeo de construción de un parque eólico. Parque eólico que foi anulado polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia porque moitas das áreas de desenvolvemento eólico que están contempladas pois resulta que están en Rede Natura. Rede Natura ten rango superior ao que é... Bueno, xa teño problemas técnicos de novo. Ten rango superior e de obligado cumprimento, por lo tanto, non se poden instalar estes muiños en Rede Natura. Ben... Sí. No. No, Segardar. Segardar, vale. Aquí? No. A ver, restablecer. Nueva diapositiva. Alfonso. Aquí. Sí. Dalle aí. Vale, moitas gracias, Alfonso. Bueno, antes de nada presentarnos, somos a plataforma Eólicos no Morrazo Non, está integrada por as comunidades de montes da península do Morrazo, 13 comunidades, a mancomunidade, hai colectivos ecoloxistas, hai asociacións veciñais e hai persoas a nivel individual. Funcionamos cunha coordinadora integrada por unhas 15 persoas aproximadamente e despois por a asamblea a que asiste todo o mundo. Pasamos directamente logo a presentación. Empeza o compañeiro Manolo Soase, conocedelo todos, secretario da Comunidade de Montes de Coiro e vicepresidente da Mancomunidade. Boa tarde, benvidos e benvidas. Imos ser un pouco escuetos na presentación para logo dar lugar ao debate e resolver ao máximo as máximas dúdas posibles que surxan e que teña xente. Aquí temos unha boa representación dos chamados agapítolos.
os agapitos, que son as empresas que andan as agochadas, poñéndose en contacto con comunidades de montes e particulares, presentando ubicación de aerogeneradores e ofertando un prezo miserable, cando o que traen entre mans é un proxecto moi grande que afecta a todo o territorio e veciñanza do Morrazo. Empezou vindo Aratel, na multinacional ACS, pide aos concellos de Marín e Moaña para a ubicación dun parque eólico en San Lourenço e outro no Monte Gagán. Unha representación de Enel Green Power, empresa pública italiana, presenta un proxecto de parque eólico na Mancomunidade de Montes do Morrazo que iría xunto cunha planta de hidróxeno verde en Lourizán. Hai moitas propostas de ubicacións que non sabemos onde van a ser mentras non se publique no DOGA. De momento están largando información que si vai en Vilaboa, que si vai tal, que si vai vir en Ermelo, entón non se sabe. De momento dicen que van a poñer 15, non sabemos se é un proxecto solo ou se son 15 proxectos diferentes. Teñen nombres tan bonitos como términos mariñeiros. Esta nova proposta chamase As de Guía e outras cousas así. Aquí temos a poligonal, este triángulo, é o que marca, digamos, ocupa unha cuarta parte da península do Morrazo. E entón a ubicación dos muiños, aquí hai das diferentes propostas que foron facendo. Aquí na esquina de abaixo sería a Esculca de Ermelo, esta punta chegaría a Capilla de San Cosme, isto de aquí para a man dereita chegaría ao porto de San Adrián e o resto iría a Esculca de Pontevedra. No medio pois queda toda a dorsal da península do Morrazo. E temos que a península do Morrazo no punto máis ancho son 7 kilómetros. Logo hai partes que son menos. Entonces preténdenos instalar e o que buscan é permiso para poder instalar. Unha vez que teñen permiso para poden poñer 50, porque xa son donos. O triángulo pasaría a chamarse polígono industrial eólico. Deixa de ser rústico forestal, como están as normas dos diferentes concellos, para pasar a ser un parque industrial. Entonces, aquí a superficie afectada, para cada muiño expropian solo 200 metros, que é a base do muiño. A base suele ter mínimo de 25 metros de diámetro e uns 20 metros de profundidade. E o resto é terreno ocupado temporalmente, pero temporalmente que queda afectado de por vida, porque está condicionado, non se pode poñer outra cousa que eles non den o permiso. Neste caso, pois non se pode construir e incluso forestar. Hai un lugar que é San Lourenço, en Domaio, que quedaría dentro da poligonal, e se queres mover unha tella do tellado ou cambiar as ventanas, hai que pedirlle permiso á empresa dos eólicos, porque a normativa dos concellos perde, porque a Xunta puentea e ordena a Xunta xa, non perde valor o pexón, neste caso. Está prohibido, teóricamente está prohibido poñelas a menos de 500 metros das vivendas, pero a realidade nos demostra que non é certo. As dimensións son os aerogeneradores de última xeración, que poden chegar aos 200 metros ou incluso superalos. Aquí hai unha mostra comparativamente coas columnas da Ponte de Rande. Son moito máis potentes cos de primeira xeración, que eran de a mellor 5 megavatios, e estes son moito máis grandes. Polo tanto, tamén a afección é moito maior, que é dicir, tanto o ruído das aspas, o ruído dos rotores e as frecuencias coa que se moven todo isto é moi superior aos muiños pequenos que puxeron fai 15-20 anos, non? Tamén afecta as ondas, o tema da telefonía móvil, internet, señales de televisión e todo iso. Non sabemos que opinará a ENA polo tema do aeroporto de Vigo, porque xa no primeiro, cando foi de Pedras Negras, valeu o peso do informe do aeroporto de Vigo, porque moitos avións dan a volta por riba de Vilaboa e terían interferencias por culpa dos muiños estes.
Outra das afeccións terribles é que aquí a orografía que temos, as pistas e carreteras están cheas de curvas. Entón, para trasladar un obxecto de 57 metros de longo ríxido, fai falta eliminar moitas curvas, porque os fustes, os eixos dos muiños son modulares, entón, bueno, ainda poden coller, pero as palas non. E, ainda que dicen que son afeccións temporales para subir as palas, se hai unha avería, teñe que volver a subir outra pala. Entón, queda afectado durante toda a vida do muiño de vento. Aquí é unha mostra do que pode representar aquí a dorsal do Morrazo. Aquí é escavación casi en terra, pero no Morrazo sería en pedra. Entonces o tema sería que vaise dinamitar, porque todo isto non vale a martillazos, senón que a base de dinamita para facer estes furados e poñer toda esta infraestructura de terra. A profundidade destes 25 metros de diámetro pode chegar aos 20 metros, polo que hai estudios que as fendas e as vibracións da pedra botando dinamita vibran, pode desviar os mananciales, traídas de agua, cursos, bueno, todo eso. Están tamén as líneas de evacuacións, que son unhas zanxas inmensas tamén, que onde hai pedra tamén teñen que dinamitar para poder pasar as tuberías con cables e todo eso. Aquí temos unha mostra dos diferentes muiños nas diferentes propostas que foron facendo onde é posible que se poñan muiños de vento. E incluso por normativa, se o justifican debidamente, pódense salir deste triángulo que é a poligonal ou a ADE, que é a zona de afectación principal, porque poden ampliála. O tema está eso, que falábamos antes xa, a península ten 7 km de ancho, pero o impacto sonoro supera toda esa anchura. Entonces, tanto vertes para a ría de Pontevedra como para a ría de Vigo, todo ese ruido, o efecto de discoteca que lle chaman, porque se estás no naciente, cando sale o sol coas palas, pois estás vendo reflexos de luz pola ventana, non? E para a posta de sol, pois tamén. Logo está todos esos trastornos que afectan na población. Hai xente que está nas casas, hai xente impedida, hai xente que está fora, para os animales, e tamén, bueno, a pérdida da nosa paisaxe, non? Outra cousa que son o quedaren afectados tantos terreos e tantas casas, pois perde valor. Estás aproximando, según estudios que hai de outras zonas, a un 50% de pérdida de valor tanto das casas como dos terreos. E, para agravar máis o asunto, non fixa a población nesas zonas, senón que moita da xente que vive nesas zonas, perto desas zonas, opta por marchar, se ten posibilidades. Logo temos, inda que unha zona, o Morrazo, con unha densidade de población moi alta, temos zonas de moito interese natural. Temos humedais, temos queirugas, temos moitos nacementos de mananciais, cunha fauna e cunha flora, non é que sea especial, pero sí moi importante para a zona, na medida que hai moitos estudios da flora e da fauna, include de aves, e que permiten reconocer que temos unha riqueza impresionante e que pouquiño a pouco vais acabar destrozando. Aquí, si tedes andado polos montes, temos carballeiras, bueno, restos de carballeiras, porque o eucalipto e as acacias australianas foron dominando todo o territorio. E entonces temos pequenos sitios onde aínda conservamos unha riqueza natural impresionante e que tamén é moi desconocida por parte da maioría da xente. Perdón. O patrimonio arqueolóxico, pois temos na dorsal, pois hai unha ruta de mámoas impresionante, hai restos desde do máis antigo, do calcolítico e do restos castresos, petróglifos. Concéntrase na península Morrazo unha densidade de patrimonio impresionante, quer decir que se estuvera todo
estudiado e posto en valor, dificilmente poderíamos hasta facer unha casa fora, porque estaría afectado tamén todo, non? Simplemente que falta poñer en valor todo este territorio e que se disfrute. Maiormente están no monte e zonas agrícolas, e que tamén é unha riqueza de patrimonio impresionante que nós, por exemplo, desde a Comunidade de Montes queremos plantar árboles, non podemos usar unha excavadora, temos que facer os buracos a pé, temos que plantar a man, pero aquí poden botar dinamita, poden traer bulldozers e, bueno, poden casi pouco menos, con palabras feas, bombardear desde o aire. Déxame. Sí, aquí se ve moi ben a afectación do patrimonio, igual que no mapa anterior. A ubicación deste muiño vai, despois a concretamos, vai prácticamente donde estaba o antigo de Pedras Negras. Pois precisamente porque esa é a zona donde menos patrimonio lle afecta. Estos sonche bastante listos. E de lo ver. Xa van evitando tocar o patrimonio catalogado, porque está todo catalogado, non está inventado por nós aí, nin hai nada que estea sin catalogar polos inventarios da Xunta. Co tema das mentiras que dicen que vai a fixar población, que vai a crear postos de traballo, é mentira, porque todos estes aeroxeradores, os postes e tamén as alas fanse fora. Aquí non hai industria ninguna que faga componentes. Por poñer un exemplo, no País Vasco, que teñen 150 muiños de vento, toda a enerxía que producen tamén a consumen eles, pero que o 70% dos componentes dun aeroxerador tamén se fabrican no País Vasco. Entonces, hai unha serie de postos de traballo moi importantes e está respetado o territorio tamén, porque, bueno, ainda que se falarase máis adiante, teñen que ter o permiso do 70% dos propietarios, sean particulares, sean comunidades ou da administración, para poñer un muiño de vento. Aquí non lles fai falta. Aquí a Xunta aprobou a lei de depredación, o señor Feijóo e compañía, para poder decir, superan as normas dos concellos e poñen donde eles queren. E con dereito a expropiar, se nos negamos, pois expropian. Entonces, claro, e non se crea un solo posto de traballo. En caso de averías, o mantemento é xente moi especializada que con un ordenador están manipulando a dirección dos aeroxeradores e as reparacións, os servicios de mantemento tamén é xente especializada que é de fora. Aquí non hai formación deste tipo de xente, non? Como sempre dicimos que non, que o tema estamos de acordo coas renovables, estamos de acordo coa eólica con sentidiño, non desta maneira tan bestial, e hai formas como a enerxía solar, as comunidades enerxéticas, que a Xunta se encarga de impedir continuamente, poñer trabas. Temos un exemplo aquí en Moaña que levan casi 3 anos con papeleos para poder montar unha asociación para a enerxía, xunto co Concello, a Xunta, todos son trabas. En cambio, se ven unha empresa particular, en 15 días teñen montado. Tamén para os particulares, para os que temos, eu teño placas solares fai 2 anos, ainda estou esperando pola suposta subvención que tiñan que dar, que nunca dá chegado. E entonces é interesante porque dentro das propostas son que se instalen paneles solares nos polígonos industriales, nos tellados das naves, que produciría moita enerxía para as industrias, e incluso, como é o caso do Porto de Marín ou na Citroën en Vigo, poden poñer aeroxeradores de 40-60 metros de altura, do tamaño dunha grúa de carga, do tamaño dunha farola de alumbrado, e está nun polígono industrial. Non é necesario metelos no monte,
porque o monte produce a súa propia enerxía, chámase biomasa, e é suficiente. E a enerxía ten que estar no sitio onde se consume, non transportala tal. O caso tamén flagrante que queren facer aquí fora das CIES coa eólica marina. A electricidade non vai ir polo aire. O aire move as aspas, pero a electricidade ten que ir por uns cables inmensos que teñen que meter polo fondo da ría, subir, e supostamente teñen que subir hasta Pazos de Borbén. Entón atravesarán Vigo, atravesarán non sei que, ou se poñen máis para arriba, pois atravesarán a península, porque teñen permiso para facer todo eso, non? Entón, bueno, aí está, quer decir, a enerxía renovable, si estamos de acordo. Este tipo de enerxía, así en plan masivo, que sea limpia é cuestionable, porque hai moitos materiales que hai que sacalos en minas de ceo aberto, hai uns procesos industriales que se non están aquí están noutro sitio e tamén contaminan, quer decir, hai un impacto tamén moi grande. Simplemente a veces habría que escoller que menos impacto ten e justificar a necesidade de poñer tantos muiños de vento para producir enerxía. Para quen? Sigue. Sí. Bueno, a min tócame xa de falar do aspecto un pouco máis técnico de como foi evolucionando a eólica en Galicia e coa situación xurídica que hai neste momento. Nesa imaxe vendes como hai proxectados en todo o país 232 parques eólicos, dos cales a Xunta ubicou 162 en hábitats protegidos ou rede Natura e afectan a 89 concellos dos 313 que temos en toda Galicia. Neste momento están en trámite o 60% da potencia que instalada xa. É dicir, que se autoriza eso, aumentaría un 60% do que temos. As empresas son prácticamente todas, aínda que esta que chegou últimamente andaluza, son prácticamente todas de capital internacional, son empresas multinacionais. E a hora de instalar os muiños, pois tropezan co apoio da administración. Moitos proxectos están subvencionados a un 50%, pero os novos que veñen agora van a estar subvencionados por fondos europeos ao 100%, co cal as empresas se van a tirar como tolas por este diñeiro, non? Aquí as empresas chegan, instálanse e nós sufrimos os danos sobre a saúde, sobre o medio ambiente ou sobre a propiedade, pero realmente o beneficio que nos levan son as empresas. Vou non dar máis tarde con datos. Hai xente que di que somos insolidarios, que non queremos producir, a ver, porque non queremos producir electricidade. Pois eso é unha mentira total e absoluta. Nós neste momento xa estamos exportando electricidade. Xa cumprimos as expectativas marcadas por o Plan Nacional de Enerxía e Clima para o 2030. Superámolo moi por encima, que nos decían que tiñamos que ter un 30% de produción de enerxía renovable e neste momento xa producimos un 75%. Os datos témolos aí. Neste momento, da enerxía que producimos, consumimos en Galicia un 55%. Temos 4.043 aeroxeradores de enerxía eólica. Este é un dato do 2017 que xa está neste momento moi superado. Producimos en renovables un 73%, da eólica é un 43% e da enerxía hidráulica é un 30%. Do total da produción exportamos un 45, un 44,9%. Exportámolo, aí tendes a flechiña, casualmente, cara á comunidade autónoma da provincia de Madrid.
Vale? Despois vos direi, aquí temos os datos da produción do ano 2023, son datos oficiais da Rede Eléctrica Española, non son datos nosos nin inventados. As compañías eólicas ingresaron no ano pasado 793 millóns de euros, pero no ano anterior, que foi a cifra récord, ingresaron 1.900 millóns de euros de beneficios. A produción, nós producimos 23,8 millóns de megavatios ao ano, en renováveis son un 24%, en non renováveis, nas que queiman combustibles fósiles, ben carbón ou ben petróleo, aí queimamos o 24% da nosa electricidade. En renováveis, pois, producimos un 75% do noso consumo, por lo tanto, desde o 2020 xa vimos superando o que necesitamos nós para o noso consumo. Nós consumimos 13,2 millóns de megavatios ao ano, un 55% da produción total. Exportamos o 44,9%, xa dixen antes, e a maioría vai para Madrid. Resulta que a Comunidade de Madrid consumiu no ano 23 29,1 millóns de megavatios, xerou o 0,9% desa enerxía, que é o 3,2% en total, 0,9 millóns de megavatios, é a única comunidade que neste momento non ten instalación eólica ningunha. Non sei. As principales empresas que están explotando parques eólicos en Galicia son Iberdrola, aí tendes os datos. Quero vos recordar que Iberdrola ten 18 parques eólicos, e Iberdrola está conformada por capital dos fondos soberanos de Qatar, está tamén con capital de CaixaBank, a banca vasca, ten do Banco de Noruega tamén ten capital, ten capital dun fondo destos americano, BlackRock, un fondo buitre destos. Ben, a seguinte empresa é Enel é a antigua Endesa, que está absorbida por capital italiano. A seguinte é Acciona, sabedes que é unha sociedade madrileña da familia Entre Canales, que ten 26 parques construídos desde o 1998 ata o ano 2005. No 2005 aquí hubo un cambio de goberno distintos dos habituales na Xunta de Galicia. A partir de aí cambiaron as cousas. Naturgy é a seguinte empresa e ten 19 parques e a principal accionista de Naturgy é CaixaBank. E por último, Eurus é capital da Toyota, capital xaponés. Bueno, aquí vos digo que o recibo eléctrico que pagamos en Galicia é o mismo que pagamos en calquera outra parte do Estado español, a pesar de que nós exportamos enerxía e no transporte se perde en torno a un 20%. Se aquí non se perde, o noso recibo cando menos debería ser un 20% máis barato dos outros lugares aos que si hai que trasladalo. Aquí recaen todos os custes sociais, é dicir, tanto económicos como medioambientais. Eso xa pasou cos encoros, cos pantanos das hidroeléctricas, está pasando cos macromuiños e tamén pasa coas centrais térmicas. Aínda por enriba temos 180.000 persoas en situación de pobreza enerxética, é dicir, que os ingresos que teñen a familia ao final de mes non lle dá para pagar o recibo eléctrico. O suministro, todos sabedes que na época de inverno moitas veces temos subidas baixadas de tensión, nos marcha a luz, desgraciadamente aínda parece que estamos no terceiro mundo, por lo menos no rural galego. E estas empresas que nomeei antes, ningunha delas paga os seus impostos aquí en Galicia, todas os pagan en Madrid. Incluso o grupo Arena Power
Sabana Power, etc., que é capital que coñezamos fundamentalmente andaluz, pero ten a sede central en Madrid para pagar ali os seus impostos. Bueno, vamos aos datos, vamos a ver quen saca beneficio de todo isto. Pois resulta de que o Observatorio Eólico Galego fixo un estudio do coste de un parque tipo, un parque de corte medio entre todos os que hai instalados. Escolleu o parque chamado Badulaque, que está entre Ferrolterra e Ortegal. Pois resulta que construir este parque vale 142 millóns de euros. Si poñemos a precio do 2023, o kilovatio hora creo que estaba sobre unha media dos 80 euros, facturaría 54 millóns de euros ao ano. Por muiño serían 227.742 euros. Bueno, como se botades contas, o gasto de construción do parque amortizaríao en 3 anos. Logo, os beneficios van totalmente íntegros para a empresa. Non só amortizaría en 3 anos, en menos de 3 anos realmente, o parque, senón que agora vanlle a subvencionar a instalación que lle vai a sair totalmente gratuita. O estudio do Observatorio Eólico de Galicia tamén di que as marxes de beneficio pois que deixan estas instalacións non supoñen ingresos para a zona onde se instalan, nin para os propietarios de terreno, nin para os concellos, nin siquiera para a Xunta de Galicia. Si así fora, nese estudio barallan que suporía uns 392.000 euros ano, que iso iría en pagar o canon eléctrico da Xunta de 95.000 euros ano, pagar o imposto de bens inmobles do Concello e pagar o imposto de actividades económicas dos concellos, equivaliríalle a 297.000 euros ano. Pois non pagan nada desto. Negocio redondo. O negocio eólico, hallando a media dos últimos anos, será en Galicia 1.300 millóns de euros ano. E aquí só quedan 30 millóns de media, o que é o 0,02%. É dicir, aquí nos destrozan o territorio, temos que sufrir os trastornos que producen isto, nos expropian os terrenos, nos inmobilizan os terrenos. Un muiño, antes comentou Manolo que a base son 25 metros de radio, 25 por 25, se lle botades 100% a todo o terreno onde se ubica o muiño, sería 1 hectárea por cada muiño, pero despois os 20 metros ao rededor significaría que afectarían 12,5 hectáreas. Esas 12,5 hectáreas non as expropian, non as pagan, senón que inmediatamente quedan afectadas coas condicións que antes dixo o compañeiro Manolo. Vamos a facer un pouquiño de historia. O Plan Sectorial Eólico aprobouse en Galicia no 1997. É un plan sectorial, é dicir, as competencias de ordenación do territorio por lei correspóndelle á Xunta de Galicia, pero a Xunta delega nos asuntamentos e os asuntamentos elaboran as normas subsidiarias anteriormente e agora elaboran o Plan Xeral de Ordenación Municipal, o plan urbanístico. Bueno, pois a Xunta retira as competencias aos concellos, declara de interés xeral, de interés autonómico, e retire as competencias, por lo tanto, os concellos no territorio que marque a Xunta non poden actuar e non poden tramitar ningún proxecto en estas zonas. Establecese os ámbitos xeográficos, a área de desenvolvemento eólico, que no caso do Morrazo é o trianguliño que vemos aí, pero aí vemos todos os ámbitos das ADES, das poligonais, que se lle chama vulgarmente, de toda Galicia, que abarcan aproximadamente 1/3 do territorio do país.
esta lei dalle todas as competencias e facilidades ás grandes empresas. É o Consello da Xunta quen decide sempre o dereito de prevalencia sobre a propiedade comunal ou particular cando hai dudas. É dicir, se un veciño, se nesta época ou unha comunidade en Monte se oponía a instalación dun muiño, a empresa reclamaba a Xunta de Galicia e a Xunta de Galicia sempre fallou a favor de que a empresa tiña dereito a instalarse. Bueno, espera. Sí. 2,3, vale, perfecto. Eu recollino tal como foi como eu recollín, de acordo? Moitas gracias. Vale. Refírome que no concurso no ano 2008 houve un goberno novo na Xunta, aí precisamente cambiaron as cousas, non adxudicaron os parques así as empresas solicitaban e a Xunta concedía, non. Aí desenvolveuse un concurso eólico no que participaron moitas empresas. Para poder instalar os parques eólicos tiñan que estar de acordo un 70% dos propietarios. A solicitude de instalación dun parque eólico cando presentaban o proxecto pois tiña que estar vinculado a proxectos de industrialización da comarca nas que se instalaban. No concurso que se resolveu, a media que daban as empresas de participación pública era un 24%. 24% que se repartía entre propietarios dos terreos, comunidades de montes, Xunta de Galicia e municipios nos que se instalaba. No País Vasco e en Cataluña están seguindo este procedimento. Recentemente, en Euskadi, os parques que se instalan por lei teñen que ceder para beneficio público un 25% da produción. Isto foi no 2008, pero no 2009 cambiou o goberno e o novo goberno da Xunta anula o concurso e leva ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia por consideralo ilegal. Concurso que xa estaba resolto e adxudicado a moitas de empresas constituídas con capital galego expresamente para participar neste concurso. No 2012, o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia anula a suspensión que fixera a Xunta e declara o concurso de 2008 legal. A Xunta non queda contento co fallo do Alto Tribunal de Galicia, senón que vai ao Tribunal Supremo do Estado. Este volve a sentenciar que o concurso fora totalmente legal. Entón a Xunta reacciona no 2011 iniciando un novo concurso eólico distinto do anterior. Resolvese o concurso e as empresas que participaron nel non quedaron contentas coa adxudicación e levaron a adxudicación ao Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que no 2016 declara ilegal e anula-o. Os que antes decían que era ilegal o do 2008, resulta que o 2008 era legal, fan outro concurso eles e os tribunales declaran o ilegal. E a partir deste momento ides a ver como barra libre para as empresas. Aquí veñen dúas leis que son demoledoras. A Lei de Simplificación Administrativa que é do ano 2000, que reduce a metade os prazos de tramitación administrativa e de exposición pública. Non contentos con eso, hai unha lei do 2017 que é a Lei de Fomento e Implantación de Iniciativas Empresariais. A Xunta, con esta lei, afianza a entrega gratuita da explotación dos recursos eólicos ás empresas multinacionais. No mesmo proxecto que presentan para construir o parque, declárase todo eso que vai aí, que é demoledor. É demoledor porque son tramitacións que antes levaban anos e moitas delas terminaban nos tribunais, sobre todo a de expropiación a xustiprecio.
bueno, pois resulta que unha vez que a empresa presenta o proxecto de construción, sitúa os muiños e sitúaos nos terrenos que considere. Pois coa tramitación, a empresa vai implícito a identificación da relación de bens afectados pola construción, vai tamén implícito a declaración de utilidade pública, vai implícito a declaración a expropiación dos bens e non só eso, sino a declaración de urxencia e de urxente ocupación dos terreos. E por último, cando resolven, tamén autorizan a construción do parque. Todo isto todo xuntiño, cando antes eran expedientes separados, de maneira o máis rápida posible. Bueno, non contentos co que estaba acontecendo porque os tribunais estabanlle paralizando moitos parques, na lei de acompañamento dos orzamentos da Xunta do 2024 decláranse todos os polígonos eólicos de interese público superior para tratar de evitar a legislación, sobre todo de protección medioambiental. Aquí din que o interés público é superior a calquera outra cousa. Os tribunais non lle están comprando isto. Perdón. Aquí tendes o tema da batalla xurídica que hai neste momento. No 2023, o Tribunal de Xusticia de Galicia paralizou un montón de autorizacións da Xunta argumentando tres motivos. Primeiro, fragmentación artificial dos parques, que os dividían en varias partes cando era todo o mesmo. Segundo, incumprimento da legislación medioambiental. E terceiro, non someter os informes sectoriais a exposición pública. Cando o parque afectalle a patrimonio, pode afectarlle a carreteras, afectalle a auga, aquí vimos como lle afecta a moitos nacimentos de auga no Alto dos Montes, etc. Hai diferentes administracións que teñen que emitir un informe. Pois na exposición pública a Xunta os informes sectoriales non estaba expoñendo a público. O ciudadano que quería alegar non tiña dereito, non estaban incorporados nos documentos públicos eses informes. A finais do 2023, o Tribunal Supremo anulou un par de sentencias de paralizacións cautelares do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia en dous casos que eran dous parques onde repotenciaban, onde os muiños tiñan a capacidade de producir, pois, non sei, 4 megavatios e ora queren nos pasar aos macromuiños estos de produción de 9 megavatios, non? Bueno, pois o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia a esta altura do 2024, aquí tampouco as cifras neste momento porque están saindo sentencias constantemente, non as teño actualizadas, emitiu en torno a uns 30 veredictos, dos cales solamente hai 3 que rexeitan a paralización que reclamaban aos veciños afectados. Os restantes, pois, declara a tramitación, paralízaa cautelarmente mentras non resolvan definitivamente, fundamentalmente pois por incumprir con áreas non recomendadas polo Ministerio de Transición Ecolóxica ou por afectar a conservación de hábitats de interese comunitario. Bueno, pois resulta que todas estas aproximadamente 30 sentencias a Xunta de Galicia reclámaas todas diante do Tribunal Supremo do Estado. Bueno, pero o Tribunal de Xusticia de Galicia non se queda contento con esta reclamación. Parece mentira que a nosa administración que desenvolve o noso país non respecte os tribunais propios. Respétaos cando lle interesa, cando non lle interesa vai, se é preciso, a Madrid, ao Supremo. Bueno, pois o Tribunal de Xusticia de Galicia, non contento con todo isto, eleva unha consulta ao Tribunal de Xusticia da Unión Europea e pregúntalle, oiga, cales son os prazos na tramitación dos procedementos? Son os da legislación galega que di que antes eran 30 días, agora son 15? Son os da legislación estatal que o suprime? Ou son os das directivas europeas que me parece que di que son 30 días? Tamén lle pregunta,
Os informes sectoriais das diferentes administracións hai que poñelos na exposición pública do proxecto para que todo o cidadano teña acceso a eles, sí ou non. E tamén lle pregunta, por último, se o estudio de impacto ambiental é de obligado, hai que incorporalo ao proxecto ou non, porque no Estado se suprimeu esta posibilidade. Bueno, pois resulta de que o Tribunal Superior de Justicia de Galicia ten, xa non dou o número exacto, en torno a unhas 60 proxectos recurridos polo vecindario, polos colectivos dos veciños afectados, pendientes de resolución. A cousa non acaba aí. Terá que pronunciarse o Tribunal Superior de Justicia da Unión Europea, pero hai que esperar, hai que aclarar todo isto. Isto non é unha broma. E por último, bueno, non contentos coa tramitación terrestre, pois temos outro grave problema, que é o Plan de Ordenación Eólica Mariña, os POEN estes, aprobados sin ter en conta as consideracións do sector pesqueiro. Aquí o sector pesqueiro di que o interés prioritario é o da pesca, é o da alimentación, é o do consumo, e, sin embargo, neste proxecto dos POEN o que prevalece é a produción de enerxía a través dos muiños de vento. Non consideran tampouco que a plataforma litoral galega é moi pequeniña, e non ten en conta que pola zona onde se queren ubicar os parques é unha rota migratoria de diferentes especies de pesca e tamén de caladoiro da nosa flota. Aquí o que nos afecta máis directamente son o parque que está están os do norte, o vendes ali arriba, o Nordés, Galuín, o Brandán, San Cibrao e o Celta 1, que están todos alá no Cantábrico, na zona norte. Hai un en torno a Burela que xa está bastante avanzado, e ora presentaron a trámite tamén un que está entre a Garda e as Illas Cíes. Un non, son dous. Son o Celta 2 e o Volanteiro. Da Garda para baixo resulta que hai muiños instalados xa na zona de Viana do Castelo, e pódese comprobar como os mariñeiros din que a pesca desapareceu. Serán polas ondas electromagnéticas que emiten os muiños, polos ventos que producen, polo efecto do cable que circula por debaixo do mar, non se sabe por qué, ou sábese por qué, pero a pesca desapareceu. Nós decimos que este é un ataque ao sector económico básico da nosa economía, como foi sempre dende fai séculos en Galicia a pesca de baixura, a pesca artesanal. Isto, si se chega a levar a cabo, vai a producir unha importante perda de postos de traballo, vai significar a ruína de moitas familias. Bueno, para rematar, quédame esta máis outra aquí, vamos a ver a guerra das alternativas. Hai xente que considera a enerxía como un ben básico, o mesmo que a educación, a sanidade ou o cuidado das persoas maiores. Sin embargo, neste caso, se así o consideramos, as administracións son quen nos deben garantizar a administración dese ben. Outros consideran a un negocio para lucro exclusivo das empresas. Para nós, para a plataforma, tanto a luz solar como a auga ou o vento son de todos e cada un que as poida usar. A obtención da enerxía entendemos que debe estar controlado e regulado pola Xunta de Galicia, intervindo na produción e na distribución mediante dous sistemas. Hai dous, xa vamos a ser benignos. Hai un que sería unha empresa pública que se faga a cargo do aproveitamento e distribución. E outra posibilidade sería os concursos públicos, semellante ao que se desenvolveu no 2008, para aproveitamento por empresas privadas, pero estas empresas teñen que repartir
un tanto por cen dos beneficios coa Xunta, cos concellos, cos propietarios dos terreos, e simultaneamente deben invertir para que as comarcas donde se instalen se industrialicen. E ao mesmo tempo deben influir no recibo que cobran os veciños, non só sufrir os daños, rebaixan os recibos. E por último, é verdad que hai unha transición ecolóxica, que as enerxías contaminantes as que producen CO2 na queima estánse eliminando, é obvio, sabémolo todos, pero nós pensamos que para que isto vaya ben, hai que facilitar o autoconsumo a través da regulamentación que facilite o desenvolvemento das comunidades enerxéticas locais, como a de Moaña Solar, que resulta que leva anos intentando constituirse aproveitando placas solares nos edificios públicos e tópase con diferentes trabas administrativas. Pois resulta que unha delas é que só podían distribuir con cable 200 metros. Agora ampliaron, non sei se a 1 kilómetro. Só poden cablear para distribuir aos veciños durante 1 kilómetro. E outra das trabas é que non está regulado a comercialización desa enerxía. É dicir, se nós pagamos 80 euros kilovatio ano de precio medio do ano 2023, resulta que os que temos placas solares na casa, cando vertemos a rede en época de verán, porque temos excedente, nos la pagan a céntimos de euro. Non vos digo a cantidade exacta agora para non equivocarme. A céntimos de euro vertemos a rede. En Alemania, en Dinamarca, nos países nórdicos, isto está regulado e os excedentes se compran e se venden a través de internet, mesmo nun móvil. Aquí non se regula porque non lle interesa. E para rematar, pois nos decimos que onde hai parques eólicos, pois os muiños de 40 metros que se instalaban antes se poden repotenciar. Tamén decimos que hai que promover o aforro enerxético. E por último, entendemos que o desenvolvemento eólico para garantir a preservación da biodiversidade e dos ecosistemas que nos permiten facerlle frente ao cambio climático, pois hai que actuar ampliando os espacios naturais protegidos, establecendo novas zonas de exclusión para instalar estos parques e, no caso da pesca, que prevalezca a pesca ante a explotación eólica. Por exemplo, nos aquí no Morrazo, nos recursos naturais protegidos, isto retrocedeu. Nas normas subsidiarias provinciais da Diputación, antes de que existiran as normas municipais nos concellos, había un espacio protegido aí no alto dos montes, que eran as carballeiras. Agora non están protegidas en ninguna normativa, ni siquiera nas normas subsidiarias municipais, nin nos novos plans de ordenación. Nos entendemos que é un atraso. Nada máis que decir, e ora, se queredes, concretamos as preguntas. Cada un destes apartados dá para falar moitísimo máis, e se queredes preguntar mellor. Sí, bueno, eu simplemente concluiría que se me estaba vindo á cabeza despois de ver toda esta información tan esclarecedora, que máis que proxecto eólico casi lle podríamos chamar proxecto diabólico, non? Porque ademais vemos que cando é para beneficiar o gran capital Ponte de Prata, con todas as facilidades, e cando é unha iniciativa popular ou individual, pois todas as trabas posibles, de maneira que, digamos, que se lles ve o plumero a moitos niveis. De feito, bueno, eu creo que o importante agora, primeiro, é conseguir mobilizarnos, espallar a información. Eu creo que o Morrazo xa demostrou en outras ocasións de que estamos feitos, de que nos non vamos a consentir que os nosos montes se destrúan e non vamos a quedar esperando, sentados. Xa non digo Cangas, digo Morrazo todo. Estuvemos unidos nesta loita noutras ocasións e o vamos a volver a estar agora. O fundamental para dar o primeiro paso é
facer moitas máis charlas informativas e que este tipo de datos cheguen a canto maior número de veciños e veciñas mellor, porque, como sabedes, este bulo de pintar de verde todo e que vai a ser maravillosa esta transición, cando, basicamente, eu a vexo como unha estafa colectiva a gran escala, de desviación de fondos públicos para beneficiar o gran capital e que vai acabar en un estrellamento tecnolóxico, porque a ciencia a día de hoxe xa demostrou que isto non é sostible a longo prazo. Gustaríame, noutra ocasión, así traballaremos para facelo posible, traer algún poñente que nos dea información deste tipo, a ver se o conseguimos. E, mentres tanto, eu creo que temos xa unha información moi sólida e moi veraz, que vos agradezo que si convidamos dende os diferentes movimentos asociativos, nas diferentes parroquias, a plataforma está a vosa disposición, podedes poñervos en contacto con eles ou co Concello, e organizamos un calendario de conferencias e de charlas para espallar esta información canto máis se poda mellor, e a partir de aí movilizacións e, dende logo, ter un discurso sin ambigüedades e un no rotundo. Eu confío que volva a haber un posicionamento contrario unánime na corporación. Este venres que temos o pleno deste mes se presentou por urxencia unha moción que solicitou a plataforma, efectivamente. Eu agardo que se secunde novamente por unanimidade, para que Cangas demostre unha vez máis que non vamos a permitir un expolio deste calibre. Se agora queredes preguntar calquera cousa, dou vos turnos de palabra, sí. Claro. Unha cousa, antes quería, este vídeo que aparece, contesto, este vídeo que aparece aquí é unha simulación que fixemos nós collendo as coordenadas de todos os muiños que saibamos que se intentaron poñer no Morrazo, os de Pedras Negras e os da empresa ACS, máis os da empresa Aratel, de acordo? Non están situados, que sería estimadamente onde van os de Pedras Negras, os de estos de Arena Power. Preguntábasme do tamaño. O tamaño dos muiños estos que di neste proxecto que informou o Rexistro Eólico da Xunta fala entre 105 e 110 metros desde a base hasta o fuste da columna, pero despois as ás que xiran miden 75 metros de longo. Por eso falamos de 180 metros en total de altura, de acordo? Eles xogan co que lle interesa. 170. A profundidade dunha base destas, sabes que depende do terreno que topen, non? Si topan roca granítica, pois será menos porque botarán unha base de formigón potente. Ora, si é sabre ou é terra, pois, ou area, o que soporten pois pode ser distinto. Pode chegar aos 20 metros, pode quedarse en 10, eso depende do terreo e eso en cada proxecto é distinto, de acordo? O noso que sabemos é que o ancho son os 25 metros que plantexábamos. Queremos recalcar unha cousa, por eso se convida aos diferentes colectivos para ter personas de enlace para poder informar, porque sabemos que isto estáse preparando, están as agochadas e vai a salir no verán, no mes de xullo posiblemente, cando estemos viaxando, cando estén os bufetes de abogados de vacacións e todo iso. Entonces se convite de que colectivos de traídas de aguas, asociacións de veciños, colectivos ecoloxistas, ter personas de enlace para poder rapidamente recoller alegacións, porque aquí vai contar a movilización e o número de alegacións que se presenten. Entón, se hai colectivos aquí presentes, deixar unha referencia, un teléfono, unha persona de contacto para poder eso, porque, como sempre, van a atacar no verán como fan con asuntos importantes, quer decir, porque se estuveramos cerca de Navidades, serían Navidades.
ampliando un poquinho máis eso, o noso que queremos é, por eso lle presentamos a moción aos plenos, que os plenos se pronuncien manifestando rechazo a este tipo de instalacións que se tramitan agora ou que se tramiten no futuro, pero tamén que os plenos se dirixan á Xunta de Galicia para reclamarlle que o famoso triángulo área de desenvolvemento eólico se retire. A área de desenvolvemento eólico abarca a cuarta parte da superficie da comarca e o alto, por lo tanto, os muiños postos aí arriba no alto vámolos a ter. Mirémolos desde Bueu, mirémolo desde Cangas, mirémolo desde Vilaboa ou desde Marín, vámonos mirando para arriba, vámonos ver sempre. E cando veña o vento forte do inverno, ese zumbido, eso vai a estar aí presente. E a nadie lle agrada vivir ao lado as núcleos de población e as vivendas que están pertiño, a nadie lle vai agradar vivir ao lado de un parque deste tipo. A empresa sí, a empresa de fora non crea ningún posto de traballo no parque, solo na construción, que son empresas tamén que veñen de fora, e os beneficios cheganlle todos os anos, e decláraos en Madrid. Aquí non paga impostos de ningún tipo porque os eximen de tales pagos. É dicir, que chegan, destrozan o territorio, levan o diñeiro, expropianos, páganos o que consideren e nos aquí como, bueno, como pardillos. Isto non o podemos resistir. No Morrazo temos a fama de que sabemos defender os nosos dereitos e o noso territorio, temos que mobilizarnos, temos que defender isto. Isto pasa primeiro porque a todos os organismos, ben sean comunidades de montes, ben sean concellos, ben sean asociacións de veciños, sindicatos, etc., se pronuncien ao respecto, pasa porque lle estendamos esta información a todo o vecindario, se é posible leválo por parroquias ou por barrios, ali estamos dispostos a ir a donde nos digades, como si queredes que vayamos ao grupiño da directiva da asociación que sea, ali estaremos, temos xente suficiente na plataforma para desdoblarnos, pero o que comentaban antes aquí, Manolo, as alegacións, período de exposición pública, 15 días. Aí temos que movernos. Os concellos, agora veño dunha reunión de Moaña, os concellos están xa reunindo, están xa aportando as traídas que non están incorporadas na normativa urbanística municipal, están aportando as coordenadas xeográficas e os planos de situación de cada unha das traídas, legalizadas e sin legalizar, porque eso é un ben, é o primeiro ben que está en perigo. Os concellos teñen que alegar no procedimento administrativo na exposición pública, pero temos que alegar tamén ás comunidades, aos veciños, e a plataforma comprométese a reunir, a recoller epígrafes das diferentes alegacións e elaborar unha para que cada ciudadano a poida presentar individualmente. O que queremos é contactos, porque nós, en principio, xa vos dixen, a coordinadora somos uns 15, no que na asamblea da plataforma estamos rondando os 150 persoas, e en 15 días non damos chegado a todo o mundo, entón queremos contactos. Se queredes deixarnos unha lista aquí, hai un grupo de WhatsApp aí montado, hai que tirar para adiante con isto, por eso na convocatoria vos decíamos, infórmate e mobilízate, isto non vai a quedar aquí, isto vamos a ter que movernos, e non vai a quedar na exposición pública do procedimento administrativo, que senón que probablemente teremos que chegar aos tribunais. A Xunta, antes de resolver, cando mira que hai 20.000 alegacións, resolve de maneira distinta que cando mira que hai 100 ou 150 alegacións. É distinto que aleguen os concellos, as institucións locais, a que aleguen as persoas solo a nivel individual. Por eso o primeiro paso que demos foi apoio institucional desde os plenos. Supoño que en Vilaboa se aprobou onte por unanimidade. Supoño este xoves vai ao pleno de Moaña, este venres tramítase aquí no pleno de Cangas,
poderemos asistir a ver cal é o pronunciamento dos diferentes grupos. Irá eu, creo que o luns día 3, en Marín, non sei cando teñen a convocatoria de pleno, metémola nos 5. O pronunciamento foi unánime na vez anterior, supoño que desta vez todos os concellos salirá por maioría a oposición, cando menos por maioría, esperamos que por unanimidade, a oposición a este expolio. Ben, o primeiro paso, como vos comentaba, é dar a coñecer a magnitude da ameaza e do problema, para que a xente toma conciencia das consecuencias tan terribles que este tema pode ter. Outro paso fundamental, o comentaba Manolo, que no momento en que o proxecto se pon encima da mesa, inmediatamente hai que presentar o maior número posible de alegacións, e iso quizás ao final é un dos pasos máis importantes que temos que facer. Por eso se mandou a este pleno por urxencia a moción para poder ter, porque son, evidentemente, ser unha declaración institucional ten máis peso que a que poidamos facer cada un de nós, o cal non quita que dende logo, se chega ese momento, cada un de nós, asociacións, etc., deba personarse para sumar forza. Despois, espallar polas parroquias é outra cuestión importante que se fará tamén cando se plantexe e a plataforma o promova, concentracións como se fixo na última ocasión que tivemos, que eu penso que sempre que lles dá bastante medo. E eu estou segura de que o Morrozo vai a responder tamén como respondeu en outras ocasións, e lle diremos claro que o capital será deles, de donde queira que queiran traelo, pero a terra é nosa, está aquí e nos vamos a pelexar por ela. Entón, eu creo que con todas estas medidas encima da mesa, estou convencida de que gañaremos unha vez máis. E despois tamén, era seguindo a pregunta del, de que cada colectivo se informe, cada asociación que falen do tema, si, por exemplo, unha traída de agua, se son 50 socios, son 50 casas, en cada casa viven 2 ou 3 persoas, ten dereito a presentar alegacións toda persoa maior de edade, 18 anos, home ou muller, e que se fale na tenda, na taberna, no bar, que decir, desde a defensa da paisaxe, a defensa do patrimonio, que se da pesca, que se do monte, que dos diferentes sectores, que decir, que non seamos solo catros a presentar alegacións, senón que as alegacións teñen que ser moi diversas, vaina saber escuetas, pequenas, pero vaina saber que abarquen todo o territorio máis densa, o mellor de 7 ou 8 folios cada alegación. Entón, ese é o importante, que decir, e que se fale. Pero para que se fale, a información é fundamental. Hai que falar do tema, informarse, porque ainda así nos quedamos sempre cortos da información. Aquí quería dicir algo. Perdón. Estábamos pensando en él. Mira, vamos a ver, o tema, vouche intentar contestar por orden.
aquí nos quedaron moitas cousas pendientes porque dá para moito. É dicir, a coordinadora a que nos incorporamos, que é Eólicos así non a nivel galego, organizou fai un ano unhas xornadas en Pontevedra nas que estuvo Turiel, pero hubo moita máis xente, non? Estuveron representantes do Observatorio Eólico de Galicia, estuveron representantes das diferentes universidades do país, estuveron abogados especialistas no procedimento administrativo, estuveron técnicos en animais, en aves, bueno, unha representación impresionante, foron 2 días, me parece, e hai vídeos aí grabados, non se puso todo en streaming porque dá moito traballo e hai que dedicarse. A información que nos barallamos, ao mellor me equivoquei no dato que aportei antes, que tanto por 100, pero a información seria contrastada. Eu os datos saqueos da rede eléctrica española e saqueos do Observatorio Eólico do Observatorio Eólico de Galicia, que está que no dirixe unha persona que é o catedrático de Economía Aplicada da Universidade de Vigo, xente nada sospeitosa, que ten asistido tamén a algunhas das nosas charlas que damos por aí adiante. Que nos quedaron moitas cousas no tinteiro, evidentemente, non? O tema xurídico dá para moito, o tema dos muiños de precisamente que non son reciclables os seus restos, que pasa cando se acaben os 25 ou 30 anos do parque, si recollen as instalacións ou a empresa marcha deixando todo aí plantado, como sucede en algúns lados. Nos quedaron moitas cousas no tinteiro que non podemos abordar. O que sí quero comentar é que dentro da plataforma non nos vamos a conformar con as charlas informativas, coas declaracións institucionais, senón que o que queremos, en primeiro lugar, é trasladar o problema que se nos ven enriba a nosa veciñanza, a todos e cada un que se queira chegar ás charlas. A continuación, se hai que mobilizarse, nos vamos a mobilizar, nos vamos a concentrar, nos vamos a manifestar, nos manifestaremos nos concellos afectados, nos manifestaremos se procede en Santiago, se a Xunta chega a autorizar isto, nos manifestaremos diante da sede da empresa ou diante do Ministerio, pero non imos a consentir isto no Morrazo. Pediu a palabra Javier, que é o patrón maior da Confraría de Cangas, e coñece este problema, por desgraza, de primeira man. esa radiación que ejecuta non deixa crecer nada, pasa unha radiación
continuamente unha corrente estática que non deixa. Iso pasa igual a un barco, eu podo vos falar do barco, porque son mariñeiro, que tal un barco que vai a pescar a pesca do bonito, ten que levar totalmente a súa línea de ejes totalmente compensada e as súas cargas estáticas do barco, que os barcos tamén teñen cargas estáticas por os generadores que teñen, por os alternadores, os grupos electrógenos que teñen para ter corriente, barcos tal, teñen que levarlas perfectamente descargadas, senón non collen un peixe. E pasa igual na pesquería da sarda, e se vas a pescar a sarda con liña, con anzuelo de liña vertical, do cal esas tanzas están conectadas ao barco, nos carretes, se tes algún tipo de descarga, e mesmo se soldas no barco, é dicir, se tes un chollo que soldas no barco, esas correntes se descargan a través do peixe e esas cargas estáticas ou esas vibracións. Pois é a realidade que temos, se nos montamos moi no mar, a pesca artesanal tendrá a desaparecer, nos quedaremos en a mellor proteína, unha das mellores proteínas que é o peixe, o marisco das nosas rías. Sabedes que a nosa plataforma é a mellor plataforma do continente occidental europeo, non hai mellor que esta, por moito que non queiran vender por aí. Esa é a realidade que temos. O que temos que concienciar a xente que isto non son energías renovables. O as palas, o que falaba aí un compañero que está aí sentado, as palas son indestructibles. A maioría das palas se están metendo para puentes, para cidades, pero non creo que vai haber tanto no mundo para facer tantos puentes. E se están enterrando no desierto, vale? As levan para Marruecos, para onde lle dé a gana, que é o mismo que esta xente, é dicir, nós aumentamos a energías renovables en Galicia máis dun 70%, do cal en España as energías renovables se aumentaron un montón, pero eles non deixan de generar energías de fósiles, eles siguen facendo a gasolina, siguen facendo gasol, petróleo, o sea, moven igual, eles queren o recurso do petróleo, queren as enerxías que expoliar todo o patrimonio que é noso, e queren todo, realmente o queren todo. E agora a mí me chegou a súa información de unha empresa americana do cal quere facer xa un macro en Mercantil, o sea, por fora das Sisargas, aí xa queren empezar a montar un. Isto vai a un ritmo avanzado, é o que temos que concienciarnos todos, e se hai que movilizarse, hai que va a ser unha coma de alto. De 5.000 personas no Morraso, para decirle non a energías renovables desta maneira. Sí queremos energías renovables, pero non así. Pero renovables de verdad. Non así. Gracias, patrón. Muy bien. Decir que isto vai en serio, que non pensedes que só se limitaron a plantar no rexistro eólico estos datos. Acabo de vir dunha charla en Moaña que estaban presentes a maioría dos colectivos para fixar un calendario de reunións polas parroquias. A alcaldesa sacou un comunicado que lle dirixeuse a Consellería de Industria e sacou un comunicado que lle mandaron dicindo de que presentaron os proxectos, antes de presentar o proxecto definitivamente para que se aprobe, rexistran e despois presentan para trámites previos, como se dixéramos un proxecto básico para que a Xunta lle diga se vai ir adiante ou non, lle interesa ou non lle interesa. E despois, se lle di a Xunta que sí, tramitarían o proxecto definitiva, que quero contestar unha pregunta que quedou sin contestar por aí tamén antes, sobre a declaración de utilidade pública que podemos facer. A declaración de utilidade pública que na fai a Xunta de Galicia e os ciudadanos, diante deso non podemos actuar. É igual que o que decía antes o patrón maior, ou mencionei antes, que os mariñeiros, as cofradías de España, teñen no Tribunal Supremo o decreto por os cales aproban os POEMs, porque declaran de interés prevalente, que prevalece o interés de obtención de enerxía eólica ante o interés da pesca. É dicir, a soberanía alimentaria non lle interesa para nada. Veremos o que di o Tribunal Supremo, eso está aí, pero cando hai declaración da administración competente non podemos actuar. En a tramitación do proxecto a Xunta xa dixen, a empresa presenta os terreos onde van a ubicar os muiños. Cada muiño van a expropiar en torno ao redor do muiño de 1 hectárea.
100 por 100 metros cuadrados. Ao rededor de 200 metros do muiño, 12,5 hectáreas de superficie dese círculo, eses terrenos van a ter unha afectación como infraestructura eólica. A continuación, a Xunta, unha vez recoñecidos os bens, o que fai é declarar eso de utilidade pública, aprobar a expropiación e aprobar a urxente ocupación dos terreos, ao mesmo tempo que aproba o proxecto de obra. Todo eso de un tirón. Claro, por eso non nos vai quedar máis remedio que ir aos tribunais. Hai que decir que aquí esta empresa con capital andaluz, empresa logo do Estado, resulta que non, ao contrario que a CS, a empresa de Florentino Pérez, ou Aratel, que é dun sobrinho del, todo se queda na familia, que viñeron a tantear as comunidades de montes e aos propietarios ofrecéndonos un precio de 9.000 euros dos terreos onde iba a instalar o muiño. Esta empresa aquí non se dirixeu a ninguén, Esta empresa vai directamente pola vía da expropiación coa tramitación do proxecto. É dicir, de respeto ao vecindario para nada. A por todas. A por todas. Os daqui espero que non, A ver se son os de Santiago ou de onde son, pero espero que os locais Sí, bueno, as comunidades de montes casi todas temos unha asesoría xurídica e a mancomunidade tamén. Alegaremos por unha parte, os concellos teñen os seus equipos xurídicos e técnicos, alegarán pola súa parte. A plataforma, recollendo as comunidades de auga, se queren, tamén poden montar unha propia centrada no tema do abastecimento de auga. A plataforma, en contacto con todos, intentaremos facer unha que englobe todo e que sea xenérica para que firme calquera veciño ou veciña. Isto é como están facendo noutros lugares. Por suposto que estamos en contacto xa con gabinetes xurídicos. Nos concellos nos piden alegacións tipo que se fixeron en outras localidades, estamos ya trasladando. Hai diferentes gabinetes aí que traballan e que o fan ben, pero canto máis abogados vayan, canto máis alegacións sean mellor. E despois o número tamén importa, porque no procedimento administrativo da exposición pública a Xunta, como dixen antes, é diferente que sean 700 a que sean 20.000. De acordo? Isto porémoslo en marcha. Dixeche algo moi importante, a plataforma existe, está aquí. Quen se queira incorporar á plataforma, temos un grupo que donde toda a información que se xenera a vertemos a través de WhatsApp. Hai unha coordinadora que controla fundamentalmente todos os movimentos máis rápidos e urxentes. Se alguén quere anotarse, vindes para cá, deixades o nome e o teléfono, nos metemos no grupo de información. E, sobre todo, o que quero que saibades é aos que representades algún colectivo de calquera tipo, que douvos o meu teléfono 626
969447, repito, Moncho Millán, quen se queira dirixir á plataforma para que vayamos ao seu lugar a informar ou a súa directiva, ou que está colocado en internet, sí, efectivamente. Estamos en Instagram, estamos en Facebook e hai repito de todas, Antonio. Hai un correo electrónico que plataformaeólicosnomorrazonon@gmail.com. Aí podedes escribir. Eu nas redes non estou porque non controlo e non me interesa. Hai compañeiros que si atenden. O meu teléfono é 626 969447. É importante que intentemos levarlle isto ao máximo de veciños posible. Si temos que ir a un grupo de 12 veciños, ali vamos. Non hai problema, hai que estendelo. Isto, a xente ten que saber o que temos enriba da cabeciña. Me dá igual a donde sea e a quen sea. Antonio? Ingenieros ambientais, biólogos, económicos, xurídicos en toda Galicia. E coñecemos moitos casos, porque por desgracia moitos casos, polo rural galego, onde están realmente facendo unha arrase das aldeas, como miran que son pouca xente, arrasan con eles, pisan todos os dereitos e tiran para diante con iso, vale? Respecto que hai aquí, falouse de moitas ideas. O impacto ambiental non só aves é gigantesco, tamén os morcegos, que parece baladí, pero os morcegos cómenos as pragas dos parazos con mosquitos. Non é broma, Segundo, o tema económico, deron moitos datos Manolo Moncho, pero hai un punto tamén que hai que recalcar. Hai moitos estudios en moitos países, técnicos universitarios públicos, de que dentro dos parques eólicos, lembremos que os parques eólicos dos anos 90, 2000, medían 40, 50, 60 metros os aerogeneradores. Estes en terra miden 150, 180, vale? A diferencia de impacto sobre as personas, sobre o medio ambiente, os desaterros que hai que facer, non? Hai estudios que, ata 10 km da poligonal, as propiedades, fincas, casas e todo, diminúe un precio entre 30, 40, 50% do valor. O morrazo mide 4 km de ancho, de punta a punta. Estarían afectadas virtualmente prácticamente todas as casas. E só para ver o tema do orden de como temos que coordinarnos, porque creo que o reto é coordinarnos todos os colectivos, son moitos colectivos distintos. Comunidades de montes que estamos organizadas, as tareas de agua que están entrando, os concellos, colectivos sociais, temos que coordinarnos pero todos a unha. Ten que ser unha movilización unitaria. O reto vai estar aí, en coordinarnos. Paso número 1, abarrotar os plenos municipais. Asegurar que nos plenos municipais todos os partidos políticos voten a favor da moción presentada pola plataforma. O xoves en Moaña e vai ser en Cangas. Hai que abarrotar os plenos. Segundo, habría que facer mínimo, repetir as charlas como mínimo unha por parroquia. Falamos os en Moaña, non? Como mínimo unha por parroquia. Tamén se pode facer por barrios. Hai que repetir as charlas e dar información a todo o mundo. E despois, no que vai ser inminente no verán, cando salga no Diario Oficial de Galicia o proxecto, que seguro, nos creemos que seguro que vai salir, vanse a prever, son poderes de nivel mundial. Esas alegacións, como decía o compañeiro, sí que é moi importante que estén, por suposto, ben estructuradas a nivel xurídico. Pero nesa primeira fase é unha fase de alegación administrativa, non judicial, administrativa. Polo tanto, tamén é fundamental que estén ben feitas, pero tamén é fundamental que hai que reunir miles de alegacións. Vale, compañero, que non só estén ben feitas, senón que é moi importante reunir miles e miles de alegacións. Sabémoslo por outros casos, como por exemplo a Serra da Groba, onde cando saíu a fase pública no Doga, todos os que saíron, que foron 3 ou 4 na Serra da Groba, todos foron abaixo, todos os asuntos al final os denegou, porque reuniron miles e miles de delegacións, ata 75.000 delegacións. Hai outra cousa tamén que é importante, cando salga o período de alegacións, e que o paso seguinte será o tema xudicial,
que todos os proxectos que se pararon foi gracias á cuestación popular, a aportación de grupos, de comunidades, de persoas que foron aportando fondos, porque cada denuncia anda ronda as 3.000, 5.000 euros que hai que depositar no xuzgado para poder presentar a denuncia contra calquer tipo de proxecto deste tipo. Entón tamén apelase á solidaridade dos colectivos e tal, porque poñendo un pouco cada un, xuntamos unha boa cantidad como para poder parar por vía judicial tamén, quer dizer, son pasos, pero unha vez que se publique no DOGA é cando teremos ao texto definitivo a que aternos. De momento están sondeando, están largando hai noticias e a ver por onde, e como respiramos, porque eles saben que os concellos xa se manifestaron en contra, saben que a maioría das comunidades de montes presentaron nas súas asambleas e votaron en contra da ocupación, pero consideramos que, inda que se poñan en terreno particular, as comunidades de montes están afectadas igual e toda a poboación está afectada. Da igual que o poñan en Domaio, que o poñan en Ermelo, que o poñan en San Adrián, no? Porque a Península Morrazo é o que é. E non é que dicir, no, poñen ali, a mí non me afecta, non me preocupo. Sí, que é preocupante. Estamos todos metidos no asunto, vivimos na Península Morrazo e eu tamén apelo de que vivimos en unhas 90.000 personas, cerca de 100.000 persoas na Península Morrazo e hai potencial suficiente como para paralos. Se non hai máis preguntas, bueno, o tema, como vedes, dá para moitísimo. Pechamos por hoxe, dende logo quedamos en contacto. Os que queirades, podedeslle deixar o teléfono aquí a Moncho. Nada, pechar dicindo que somos depositarios desta terra, ademais dunha maneira moi singular, porque isto falamos da propiedade comunitaria, colectiva, que venden do Reino Suevo. Somos unha auténtica singularidade en Europa e no mundo. Isto ataca ao noso monte e a nosa identidade colectiva. Eles van a por todas, pero nós tamén.